vai ofertar ao longo deste curso a rede CEMIT na súa totalidade máis de 1000 cursos gratuitos que se desenvolverán en 89 concellos e cunha asistencia estimada duns 10.000 alumnos. Dentro destes cursos de formación, hoxe presentamos específica e concretamente os que se van impartir a través deste centro multimedia, que son fundamentalmente cursos relacionados co mundo do audiovisual e da multimedia. Son cursos dos que nos explicará Felicita Rodríguez, onde se van desenvolver, que tipo de cursos son. Son cursos, como les decía, que se desenvolverán en 59 localidades e que os temas principais que se desenvolverán son relacionados coa creación de videoxogos, co desenvolvemento de webs para móviles e tamén cursos de streaming para audio e vídeo.